unha sombra luminosa ata os nosos días. Carolina segue contemplando ramos de concurso internacional porque vai de flores, porque segue indo de flores. Este conto de fadas que comezou cando unha nena de familia católica de Filadelfia acabou convertida en actriz de cine clásico. Acabou gañando un Óscar e despois acabou coñecendo un príncipe que a faría princesa. Rainiero de Mónaco e Grace Kelly casaron hai 70 anos. Era 1956 e o seu vestido de noiva ia ir saltando décadas convertido nunha inspiración para moitas. Era a primavera de 1956 e o seu ramo de noiva era xa case un ramo dos que hoxe chamamos modernos. Non era un ramo enorme como os que exhibían daquelas noivas da alta sociedade e da realeza. Grace Kelly era unha plebea entrando noutra esfera social cun estilo propio. Cando se converteu en Gracia de Mónaco, deixou atrás de todo a súa vida de actriz. Cambiaban os aplausos. Crecía outra expectación. Xa non era Hollywood, era a Costa Azul. Ía comezar en Mónaco a vida como consorte do poder. Ca entrada de Grace Patricia Kelly, o Principado quería iluminar a súa imaxe internacional e obtivo focos. Xa non era unha pantalla de cine, eran revistas con moito espazo para ela. Para ela e para a Casa Grimaldi, unha dinastía soberana con 700 anos en Mónaco. Aí comezaba a traer novas xeracións de historias de papel e fotos. A familia iría poñendo rostros e nomes á idea da fascinación polo luxo. Carolina, Alberto, Estefanía. Pero Gracia de Mónaco atopaba a primeira elegancia nas flores, na botánica, na arte floral, unha filosofía de vida para ela. En 1968 creou o prestixioso concurso internacional de ramos que hoxe segue mantendo vivo Carolina. E os Grimaldi, dinastía en goberno máis antiga de Europa, seguen inspirando ideas de luxo, poder e paixóns. Est amour. Voici comment Dieu a manifesté son amour parmi nous. Pódese seguir o camiño das flores ata as conversas que duran xeracións. Grace Kelly morreu en 1982. Accidente de coche. Tiña 52 anos. Quedan moitos recordos da princesa, da estrela, da súa lenda. Mesmo queda unha rosa bautizada Princesa de Mónaco. Porque para a Gracia de Mónaco, para Grace Kelly, a arte floral ía ser por sempre unha maneira de estar no mundo.